A reforma levada a cabo no Pazo do Martelo con cargo ao Programa de Impulso e Rehabilitación de Edificios Públicos do Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana, a extensión da banda ancha en todo o termo municipal ou programas de dinamización turística xa no ámbito da mancomunidade son só algúns dos exemplos dos investimentos realizados nos últimos anos polo Goberno Central en Rianxo, cun investimento próximo aos 2 millóns de euros. Actuacións que dende o Concello aplauden, xa que se trata de reclamacións de vello. Unha colaboración que o Executivo rianxeiro agarda teña continuidade con máis proxectos. Un deles garda relación co mantemento e recuperación do bordo litoral da zona comprendida entre Fincheira e Quenxo, para o que é necesaria a implicación de costas. A zona de Tanxil, Quenxo, Punta Fincheira son espacios que demandan dun seguimento moi detallado, así o entendemos, polas erosións que se veñen producindo, por tamén mantemento que exixe as árbores que ali hai, etcétera, etcétera, non? Isto, como comento, se exixe un seguimento con moito detalle. Desde o noso punto de vista tamén exixe algún tipo de actuación máis ou menos en profundidade para que siga sendo unha zona de uso e de fruto para todos os veciños sin que haxa ningún problema dende o punto de vista da seguridade. Dende o Concello tamén se solicitou axuda para a mellora e estudo de usos do antigo edificio da Casa do Mar. A vista está, non? Que necesita dun importante mantemento, un edificio con moitos anos, un edificio grande ademais, que a día de hoxe ten un uso moi puntual e que ten outras dependencias que poden ser empregadas para distintos usos. De feito, no seu día xa se botou a andar un proxecto por parte do goberno anterior nese mesmo inmoble, un proxecto que nunca chegou a concluirse, pero que, independentemente de que poidamos nos concluir ou incluso prever outros proxectos semellantes no mesmo edificio, para poder ir nese camiño requírese, ademais dos acordos que se poidan dar de sesións ou de outro tipo de fórmulas, require ademais dunha reforma integral do inmoble, non?